Ben, pois moi bo día a todos e a todas. Como sabedes, desde o BNG vimos facendo un traballo importante porque entendemos que é necesario un xiro de 180 grados da política forestal. Nese sentido, nas últimas semanas, nos últimos meses, vimos traballando con diferentes colectivos, poñendo en común unha diagnose sobre cal é a situación que ten o noso monte e, sobre todo, cales poden ser as vías de futuro que permitan aproveitar todo o potencial, non? E poñer en marcha unha nova política forestal que realmente sexa sustentável, que cree emprego, que minimice o impacto dos lumes, en definitiva, como podemos facer para non seguir unhas políticas que realmente xa demostraron o seu fracaso. Nos hoxe temos realmente un monte galego que podemos decir que é un auténtico polvorín, onde con claridade se xuntan, por un lado, ese monocultivo de especies pirófitas como son o eucalipto e o pino, e por outro lado, un importante abandono de amplas zonas do noso monte, que son, como digo, un caldo de cultivo moi importante para que se podan producir incendios no noso país, e o resultado témolo aí, que anualmente vemos como en Galiza arde aproximadamente a metade ou máis da metade de toda a superficie forestal do Estado. Creo que con esta situación calquer goberno sensato estaría pensando que ten que cambiar para que as cousas non continúen nesa situación. A semana pasada vimos con grande tristeza, amargura e dor o que pasaba en Portugal, e o certo é que nos creemos que desde Galiza non só temos que transmitirlle toda a solidaridade e apoio a Portugal, sino que desde Galiza temos que tomar nota desa traxedia, porque o certo é que as causas estruturais que provocaron esa catástrofe en Portugal cúmprense unha por unha no noso país. Temos un grave problema de abandono do rural e do monte, temos esa invasión de especies que son altamente incendiarias, temos unha política forestal ao servizo das pasteiras, ou vemos tamén como hai unha precarización importantísima de todo o dispositivo de prevención e de extinción de incendios forestais. Fronte a esta situación, desde o Bloque temos propostas no curto prazo e no longo ou no medio prazo. No curto prazo, aquí xa se dixo, é evidente que o Partido Popular reduciu as franxas de protección, pero que o que é escandaloso é que nin tan sequera poñan medios para que as franxas de seguridade que están establecidas por lei realmente se cumplan, non? E o que nos parece é que non é de recibo é que a Xunta tire varóns fora e responsabilice a todo o mundo desta situación, menos ao propio goberno galego. Nese sentido, desde o Bloque creemos que a Xunta de Galiza ten que mollarse, que non pode deixar soas nin as persoas nin aos concellos, porque non teñen nin os medios nin os recursos suficientes como para poñer orde no caos que temos neste momento en unha moi boa parte do noso territorio. E, polo tanto, nós o que instamos a Xunta de Galiza é a que se recuperen convenios coas comunidades de montes, a que se poñan en marcha medios técnicos e, sobre todo, recursos económicos para que realmente a legislación que temos neste momento que se cumpra. Falando desto, tamén para nós hai algunhas cuestións que son importantes. Non temos unha infraestructura como a AP9 que atravesa de arriba a baixo a franxa o noso país, na zona atlántica, que ademais está rodeada nunha parte moi importante de eucaliptais, de piñeirais, e non entendemos como non hai ni un só requerimento a Audasa para que cumpra coas franxas de protección e para que non teñamos que ver as nosas autoestradas, o principal autoestrada que ten este país, como nin tan siquiera se lle exixe o cumprimento da lei. Eu que insisto que non é de recibo e que a Xunta de Galiza non faga absolutamente nada ante este tema e que vexamos que os máximos responsables da política forestal do goberno galego se dedican a botarlle a culpa a todo o mundo, a responsabilizar a todo o mundo e que son incapaces de poñer en marcha ninguna soa política eficaz para que realmente a lei se cumpra, porque decir que a responsabilidade dos concellos, cando sabemos que unha parte moi importante dos concellos deste país non teñen ningún policía local, xa nos pode decir a Xunta de Galiza como pode ser esa a responsabilidade.
E a segunda cuestión que hoxe tamén nos preocupa é que o principal instrumento que ten neste momento a Xunta de Galiza para loitar contra os lumes, o certo é que hai que darlle un cambio radical. Estamos falando do Pladiga. Hoxe imos ver unha foto da Xunta no Consello Forestal, onde realmente convirten nun trámite este organismo, porque o Pladiga que hoxe se presenta no Consello Forestal vai a sair tal cual entrou, non se vai a recoller ninguna soa aportación e ninguna soa alegación, pero máis grave que nos creemos que esta foto tiña que terse realizado hai 3 meses, porque o que non ten ningún sentido é que cando vemos como temos cada vez unhas primaveras máis cálidas, onde se producen un número moi importante de lumes, non teñamos o Pladiga en funcionamento. É, por o tanto, un dislate que a principal ferramenta que ten a Xunta neste momento para loitar contra os incendios forestais a día de hoxe non estea operativa e ainda este pendente de ser aprobada no próximo Consello da Xunta. Por iso, podo adiantarvos que imos a levar ao Parlamento de Galiza a necesidade de que o Pladiga se aprobe como moi tarde no mes de abril e que realmente non sexa un corta e pega de todos os anos, sino que sexa un instrumento no que se recollan as propostas que teñen todos os axentes que teñen que ver coa política forestal e que realmente sexa un instrumento útil e que este en funcionamento xa na primavera. Pero, como vos decía, non só queremos falar de medidas a curto prazo, porque non sabemos que a política forestal, o cambio na ordenación de todo o noso, dunha parte moi importante do noso territorio, non pode concebirse no curto prazismo, sino que aquí se necesitan medidas no medio e no longo prazo. E por eso nos entendemos que este é un tema que requeriría un pacto de país, un pacto que implicara a todas as forzas políticas, a todos os axentes sociais e económicos que teñen que ver co rural e coa política do monte e tamén, por suposto, cos concellos. Por iso, a semana pasada, eu remitinlle unha carta ao presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, solicitándolle unha xuntanza para que puidéramos abrir un diálogo que permita poñer en marcha este gran acordo de país. Eu recoñezo que isto é un pouco así como o mundo ao revés, porque o lóxico sería que esa convocatoria partira do propio Feijóo, que vendo a grave situación que ten o noso monte, abrira un diálogo con todas as forzas políticas, con todos os axentes sociais, para ver como entre todos e todas podemos cambiar o que non funciona e darlle a volta a esta situación, pero en fin, en todo caso, por nós non vai a quedar, porque temos moi claro que é urxente un cambio na política forestal, poñer en marcha unha ordenación do noso monte, activar todas as políticas de prevención de incendios, apostar por ese monte multifuncional que sería capaz de xerar moita máis riqueza, moito máis emprego e que sería máis sostível desde o punto de vista medioambiental. Nos, por desgracia, temos un país que está secuestrada na súa política forestal por os intereses dunha multinacional como Ence, que claramente vemos como está contribuindo a estender este descontrol que ten o eucalipto, e isto supón poñer en risco o territorio, poñer en risco mesmo vidas humanas no noso país, e temos que decir frente a isto que xa está ben de subordinar a política forestal aos intereses dunha pasteira. O que pasou en Portugal ten que servirnos de exemplo e servirnos sobre todo para tomar nota e cambiar todo aquilo que non funciona neste momento no noso país. Desde o Bloque tendemos a man para que haxa un grande acordo que nos implique a todos e todas para cambiar esta situación e, desde logo, agardamos que a resposta do presidente da Xunta non sexa meter o diálogo nun caixón e, sobre todo, seguir hipotecando o futuro de Galiza. E eu, se mo permitides, quería tamén hoxe facer un apunte moi breve sobre outro tema que estivo de actualidade a semana pasada e que vai seguir de actualidade esta semana, como é a situación que ten xerado ese, vamos a chamarlle plan entre aspas, de transporte que puxe en marcha a Xunta de Galiza, que conseguiu que tanto traballadores e traballadoras como as propias empresas do sector digan
que ese plan non serve, que a Xunta ten que poñer en marcha un diálogo real co sector e repensar o futuro do transporte. Esta semana temos unha nova convocatoria de folga e nós o que lle pedimos á Xunta é que escoite, non, que abandone a soberbia na que parece estar instalada, porque desde todos os sectores non implicados en relación co transporte, non, tanto a patronal como os propios traballadores e traballadoras están demandando a retirada deste plan e a apertura dunha negociación, non? Eu sei que a Xunta lle pode sorprender, pero parece lóxico que cando todo o mundo está de acordo en que ese plan non serve, a causa non pode ser que todos están equivocados menos o goberno de Feijóo, non, que vamos, deben creerse case infalibles, non? Eu, en todo caso, era isto que vos quería comentar. Non sei se queredes facernos algunha pregunta. Creo que se pensa que pode haber cambios con as mesmas personas, porque a oferta de licencia de monte lleva a esforzar toda a vida. Eu o que agardo é que a política forestal non dependa dunha persoa, sino que a oferta que nos lle facemos a Alberto Núñez Feijóo de abrir un diálogo que permita un gran pacto para cambiar a política forestal, pois que realmente que sexa recollida esa oferta e, sobre todo, que poñamos en marcha un cambio que implique as propostas, non, de todos e de todas, porque o que é evidente é que ninguén neste país cree que coa actual política forestal se estén facendo ben as cousas, senón que é unha política que fracasou e é unha política, ademais, que convirte a Galiza nun polvorín. E frente a esa situación o que está claro é que a responsabilidade é de quen ten, digamos, de quen ostenta a Xunta de Galiza, a presidencia da Xunta de Galiza, que eu pois agardo que non teñamos nada que lamentar despois dun verán que todo prevé pois que vai a ser moi caluroso, porque, en fin, aínda que Trump non o vexa, aínda que non o vira tampouco no seu momento Rajoy, o cambio climático está aí e as súas consecuencias cada vez se fan sentir máis. E un dos ámbitos onde máis está incidindo é sequías e problemas con lumes. Nos facemos un chamamento á responsabilidade e á seriedade. O que non vale é seguir coa política do avestruz dicindo que aquí todo está perfecto, que non temos ningún problema, porque eso non sei se iso creen na Xunta de Galiza, pero o resto de galegos e galegas, cada vez que viaxamos por o país, pois vemos o desorden e o desastre que hai e o problema que significan os monocultivos de eucalipto e de piñeiros, pois se producen grandes incendios. Aos feitos nos remetimos do que xa ten pasado neste país, do que pasa todos os anos neste país, que arden miles de hectáreas.